E este ano, neste contexto que estamos, pois seguimos a aumentar a nosa produción, é dicir que aproveitamos agora xa para facer balance do ano 2011, decir que medramos en torno a un 7% con respecto ao 2010, case chegamos aos 3,5 millóns de kilos contraetiquetados, a verdade é que é todo un récord. Este ano, na Feira do Queixo de Arzúa, pois, seguimos a colaborar do mesmo xeito que estes anos, incluso incrementando máis a nosa presenza, é dicir que se nos pediu que a ver se organizamos unhas catas nos centros educativos, que nos pareceu moi interesante. Bueno, seguimos coa organización tamén do concurso de petiscos, sigue a haber interés, porque o número de establecementos que se apuntan este ano, pois creo que incluso é un máis que o ano pasado, por aí anda, é dicir que é moi interesante. A nosa presenza na cociña tamén nos parece de gran interese, porque cada vez vemos que xa se presenta o queixo non só como un solo produto, como un postre, como un entrante, senón que xa se empeza a meter en máis platos.